Esta mañá presentouse unha nova edición de Noites Abertas, e xa van 20. O concelleiro de Xuventude comezou comparando as cifras deste ano cas da primeira convocatoria, para reflectir o crecemento desta programación para os xoves pontevedreses. Empezou con 9 asociacións, unha empresa, 13 actividades en total e de investimento 6.000 euros. E estamos en 96 actividades, 161 monitoras e monitores, un director de actividades, 5 de persoal de controlador, 2 mediadoras en igualdade, temos estudantes de prácticas, temos, 21 asociacións e clubes deportivos, 18 empresas ou autónomos, 224 sesións diferentes, 14 espazos distintos e 18 xornadas en total. O programa ofrecerá durante 9 fins de semana actividades do máis diverso que pretenden atender os intereses de toda a mocidade de Pontevedra. A imaxe do programa, creada pola ilustradora poiense María Montes, retrata o que quere ser Noites Abertas. É unha porta aberta á noite, unha porta aberta en todos os sentidos, para actividades de entretemento, para coñecer xente, para integración, para a igualdade. A programación deste ano dá continuidade á de anos pasados, pero tamén inclúe novidades. Que é unha colaboración que temos co Salón do Libro Infantil e Xuvenil. Temos cantos de taberna para a mocidade, para que se animen e se sumen a esta grandísima xeira que é Cantos de Taberna, que xa revoluciona a cidade pois durante todo o ano e tamén pois incluso nas festas, non? E tamén queremos que este presente en Noites Abertas. E outra máis, que Fai do teu can un artista, que implica a participación e o coidado das mascotas. Noites Abertas ofrece actividades de lecer, musicais, deportivas, colaborativas e formativas, apostando pola igualdade. Vamos a facelo dúas vertentes. Por unha banda, formando ao monitorado con cursos previos que se comezarán a dar en breve, e con outra vertente asistindo ás actividades, controlando que o que se lles aprendeu nos cursos pois que se este levando adiante de maneira correcta, axudando, apoiando, e tamén pois un punto de consulta para as dúbidas que poidan existir. Tamén se prestará especial atención á integración e respecto á diversidade. Continuamos co programa de acompañamento á mocidade con discapacidade intelectual, coa colaboración da Asociación Xuntos, que xa vimos desenvolvendo dende hai uns anos. Todas as actividades son de balde, aínda que algunhas teñen prazas limitadas. Cando a demanda sexa máis que oferta, sortearánse. Tan só 9 das 96 actividades precisan prescripción, para o que se abrirá un prazo na web de Noites Abertas.